Realmente es un gusto volver a Pontevedra. Normal, es un delito. Somos casi que vecinos. Con la autopista ainda máis. Bueno, agradecer a Domingo a su maravillosa intervención que cantó o ambiente y me permite a mí entrar en otra parte de esto que aquí se quiere defender, que se quiere reivindicar, con toda razón, que a vicencia do marxismo como método de análisis, sobre todo no século XXI. Hay 33 años, yo hice un trabajo longo, que me llevó bastante tiempo, que se tituló A base material e histórica da nación en Marx e Engels. Era una contribución a un libro que eu coordiné con Vilas Nogueira, que se llama Dende Galicia Marx, esto que tenéis aquí, con motivo del primer centenario de la muerte de Carlos Marx. Logramos que escribieran este libro único, creo yo, pues profesores e investigadores que conocen muchos de ellos por la actividad política, en aquella época también estaban actividades en política, José Manuel Veira, Isabel Caballero, que sigue en actividades en política, Ramón May, San López Facal, que sé, Gutes Russo, Sergio Vences, Barreiro Fernández, Barreiro Somoza, Álvarez Corbacho, etc. Creo que es un libro único en la historia del pensamiento galego y a mí doyme en el corazón eso que tenemos, ¿no? De no apreciar lo propio, porque es un libro casi desconocido, salvo para los especialistas, a pesar de las 3 décadas pasadas. Yo creo que interesadamente algunos pues fan como que si no existiera, lo cual amosa, en definitiva, que un libro que fale desde Galicia sobre Marx, además de demostrar que existe un pensamiento marxista autónomo, como se demostró con la intervención de Domingo, sigue siendo subversivo. Por eso da un gusto muy especial estar aquí otra vez hablando de la licencia de Marx, 33 años después. Yo hice este trabajo porque me interesaba descubrir esa perduración secular de la identidad de galega. Secular, digo, que varios séculos existe una nación o nacionalidad galega que persiste en la historia. Y tenía una hipótesis, que eso no me debido solamente a lengua o en un momento dado a política y a ideología nacionalista, sino que tenía que tener una base material a existencia de una identidad como, en este caso, galega y muchas otras a lo largo de la historia. Yo creo que en mi trabajo en 2018 tengo una doble vicencia. Una, porque el tema nacional es muy actual. Y otra, porque el resultado de aquella investigación mía, la procura de la base material de la nación, es siempre en el corazón y la intención previa pues, a Galicia como fenómeno nacional. Pues esa investigación hoy en día es muy necesaria. No solamente está vigente, muy necesaria para entender no solamente Galicia, España como Estado plurinacional, Europa como un conjunto de naciones, etc., sino para entender el mundo, no que hoy vivimos, entrando casi que en la tercera década del século XXI. La cuestión nacional en el século XXI está tanto o más vigente que en el século XIX, que cuando escribía Marx y Engels, escribían estos trabajos que yo pescudé para buscar esa base material de la nación. Bueno, lo digo con datos que todos conocemos, pero os repaso rápidamente. Después de la caída del muro de Berlín, produjose, por ejemplo, el estrupido Yugoslavia, que el Estado de Yugoslavia surgió 7 naciones, en un falo, pues, la implosión de la Unión Soviética y otros fenómenos que nos afectan en grande medida a Europa. ¿Está de actualidad o no el tema nacional? La globalización en curso puso de moda, no escenario de nuevo, a cuestión nacional por 2 vías.
porque iguala a situación do Estado-Nación coa situación da nación sin Estado. Vou explicar. A globalización produce este doble efecto. Vai para baixo o Estado-Nación e medran, van para enriba as nacións sin Estado. Tan bellas esas nacións sin Estado como os grandes Estados-Nacións. Un cambio revolucionario respecto ao que foi o século XX no tocante a cuestión nacional. Por lo tanto, por esas dúas vías, caída da nación do Estado-Nación, crecemento da nacións sin Estado, por esas vías podemos falar de un século XXI das nacións, como falamos do século XIX das nacións. Incluso na propia América Latina vemos o ascenso da identidade indígena, non? Das etnias indígenas, hasta o punto que en Bolivia, na Constitución do ano 2009, se titulou a República de Bolivia Estado Plurinacional. Imaginadvos vos hasta onde chega o fenómeno de identidade nacional, teña ou non características étnicas, no caso de Europa é moito máis complexo o fenómeno nacional hoxe en día. En España mesmo, quen podía pensar o auxe do independentismo catalán en pleno século XXI. Por tanto, tema de moita actualidade e moi necesario entendelo no seu sentido e nas súas causas máis profundas. Non? Mais que nunca, por lo tanto, a mí pareceme indispensable o método de Marx para comprender o mecanismo que activa, desactiva, fai mudar o feito nacional ao longo da historia ata o día de hoxe e penso que tamén para o día de mañán. Para iso hai que ir a buscar esas causas da perennidade do fenómeno nacional máis alá, ou se queredes, máis acá da política. Alfonso Rodríguez Castelao, en Sempre en Galiza, mostra que gusta moito da definición de Stalin do fenómeno nacional. Todos conhecemos, bueno, máis que outros, a publicación Marxismo e Cuestión Nacional, que é do ano 1913, e Stalin, no momento en que Castelao escribía Sempre en Galiza, pois representaba pois, a Unión Soviética era moi importante, era un aliado fundamental para a República Española, porque empezou a escribir no ano 37, Sempre en Galicia, terminou no ano 43. E logo, durante a Segunda Guerra Mundial, pois era un aliado fundamental para as democracias occidentales na loita contra o nazifascismo. Por tanto, ese é o contexto en que él presume de que Galicia é unha nación según os criterios que deu a coñecer Stalin na obra Marxismo e Cuestión Nacional. E son os criterios de tipo descriptivo que utilizaba incluso antes disto ou paralelamente a Stalin a Sociedade de Nacións e logo se puso de moda tamén para nos procesos de descolonización. Stalin decía que había nación cando había idioma, territorio, vida económica propia, psicología específica e cultura propia. Todas, además, según él, seguindo o seu estilo, todas e cada unha desas características tiñan que cumprirse para que se pudiera falar de nación. Bueno, a Unión Soviética pois estaba, tiña unha estrutura institucional complexa de países de federados, autonomías, en fin, moi complicada. Claro, con estes criterios, como os planteaba Stalin, de xeito, pechado, quedaban os xudeus fora, non? Porque non tiñan territorio. Bueno, hai que decir que no ano 1928 unha experiencia na Unión Soviética de que se creou unha efímera república xudía soviética, etc. Pero bueno, ainda non estaba consolidado Stalin no poder, que o que pasou, como é sabido, ano despois da morte de Lenin, na década dos anos 30. Por lo tanto, claro, a definición era un pouco pechada, ¿no? E un
un poco esquemática de Stalin. E incluso fue criticada por ser rígida, dogmática, objetivista y demasiado estática. A mí, la crítica más válida, la definición de Stalin, que era exclusivamente descriptiva, los rasgos externos, visibles, do feito nacional, que podía ter unha autoridad política. Castelao veu que tiña unha autoridad política, non se podía decir Galicia é unha nación, pero non explica nada. Non explica, digamos, o miolo do fenómeno nacional tan importante na historia da humanidade, como se forman as nacións, como evolucionan, como se interrelacionan os diferentes factores descriptivos ou criterios descriptivos aos que facía referencia a Stalin, que hoxe nos parece unha cousa que quedou moi atrás, pero foi toda unha referencia dentro e fora do marxismo para a definición do que era unha nación pois, no século XX. Non? A mí servirme os traballos de un autor marxista contemporáneo con Lenin, que por necesidad, digamos, personal e política, pois él se necesitaba que o marxismo dera unha resposta á cuestión nacional simplemente porque él era xudeu. Era un bolchevique xudeu que se chamaba Ver Borojov, tamén coñecía a Yakouto Ver Borojov, e estaba tan maravillado como a mí de toda esa lucidez e creativa en relación con isto de aplicar a obra de Marx ao fenómeno nacional. Era un militante activo do Partido Bolchevique, era organizou as brigadas xudías do exército ruso e nos propón sempre dentro desta en fin, rapidez coa que temos que explicar aquí as cousas. E o que proponía é que para entender o fenómeno nacional, en vez de utilizar o concepto de modo de producción, que é moi abstracto, genérico, emplear o concepto de condicións de producción, que é máis concreto, máis histórico, saberemos, e ademais que é máis vinculado ao medio natural. Claro, sempre dentro desa necesidade de un marxismo creativo posterior aos fundadores, porque estos fundadores, Marx e Engels, non deixaron unha teoría pechada, ni siquiera intentaron unha teoría nin da clase, nin das clases, nin do Estado, nin da nación, etc. E incluso o que nos utilizamos máis, das súas categorías, por exemplo, en economía, forzas de producción, relacións de producción, modo de producción, era unha emprega máis ou menos de formas distintas, en contextos distintos, sin demasiadas preocupacións de primeiro elaborar un concepto ou como síntesis elaborar un concepto. Por tanto, nos toca a non ser creativos empregando o método de Marx e todas as ferramentas que nos deixa unha obra moi rica en análisis e conceptos teóricos. Entonces, o que fixen eu neste traballo para dende Galicia Marx é indagar como utiliza Marx e Engels o concepto de modo de producción aplicado ao feito nacional, utilizando os textos máis teóricos e os textos, digamos, de intervención sobre a actualidade. No caso dos textos teóricos, claro, os textos económicos, os textos filosóficos, fixen unha indagación bastante exhaustiva, e logo os textos xornalísticos nos que se enfrentou aos temas nacionais de súa época, é dicir, principalmente na segunda mitad do século XIX. Sobre todo os artigos que escribía para a Nova Gaceta Renana e para o New York Daily Tribune, ¿no? Que prácticamente naceu en 1841, o New Daily é o primeiro xornal norteamericano. Ali escribía máis cousas moi interesantes, sempre con esa capacidade teórica para aplicar os conceptos a realidades máis diarias de cada día, tan espectacular.
Y entonces recogí datos de cómo él investigó sobre tres tipos de problemas nacionales de su época. El caso de los Estados-Nación, sobre todo Francia y Alemania, los casos de las naciones sin Estados, Irlanda y Polonia, y los casos de las colonias, sobre todo las más importantes, China e India. No entro en detalle porque adico boa parte do traballo, que realmente é un pequeno libro incrustado dentro deste volumen máis amplio, pero serve moi para aclarar como podemos os demais utilizar o concepto de condicións de producción para estudiar os casos actuais de formación, evolución ou incluso dilución de nacións ou de nacionalidades. A primeira conclusión de todas estas lecturas dos textos de Marx é que Marx e Engels aplican a todas as épocas históricas o concepto de nación. A todas. Non falo da prehistoria, falo a todas as épocas históricas. O digo, pois, un pouco criticando o corporativismo dos meus colegas contemporaneistas que andan a decir que a nación é un fenómeno puramente contemporáneo. Bueno, Marx desminte eso. Hai nación mentras hai desde o momento que comeza a historia, e aí nos sirve para isto, para entender isto, utilizar o libriño de Engels, A orixe da familia, da propiedade privada do Estado. É dicir, cando pasamos da prehistoria a historia, pois surde non solamente a familia, a propiedade privada do Estado, aquí tamén as clases, tamén as nacións, tamén os xéneros, a opresión de xénero nace aí, en fin, no momento de que transitamos da prehistoria a historia. Bueno, para Marx, en todas esas obras, algunhas teóricas, outras máis, como decimos en historia de debate, de historia inmediata, é dicir, de aplicar os conceptos teóricos a realidade de cada día. E ele sempre xoga con unha sociedade que está dividida en clases e en nacións. E procura, cando analiza as diferentes cuestións nacionais do século XIX, establecer a relación en cada caso que hai entre clase e nación, sempre con unha tendencia máis teórica que práctica de dar primacía a clase, porque as clases venen definidas polo modo de producción, mentras que as nacións venen definidas polas condicións de producción. E claro, para él, que dedicou a maior parte da súa obra teórica e de investigación, incluso histórica, como no caso do Brundisi, ao estudio do capitalismo e de como se formou e como se pode desenvolver no futuro, naturalmente, a súa inquietud principal pues, era as clases que derivan do modo de producción, inda que falaba tamén das nacións que derivan das condicións de producción. Marx e Engels, creo que foi no Antidurin, ou dixeron outros sitios, ou escribiron outros sitios tamén, decían, os homens fan a historia, pero sempre nas condicións que herdan dos seus antecesores, das condicións herdadas, xa non, están limitados polas condicións herdas que a súa propia acción transforma en resultados que a súa vez son condicións para as generacións seguintes para seguir facendo a historia. Por lo tanto, aplican o concepto de condicións entendido como premisas tanto para a sociedade en general o capitalismo en general como, que é o que é pertinente para o tema que estou tratando eu, a sociedade diferenciada, que no, en a parte dos casos son sociedades nacionais, e eu diría así, utiliza a nación nese sentido, non? E fala das condicións nacionais de producción, pois cando están referíndose á evolución concreta dos fenómenos nacionais sobre os que escriben no seu tempo a través dos ornais. E as condicións nacionais de producción, pois podemos falar dunha composición trinitaria, como decía Domingos, non? Hai condicións económicas, condicións naturais e condicións históricas. As condicións económicas, pois, bueno, aí venen definidas polo modo de producción, pero tenen unha concreción en cada ámbito espacial e temporal a que nos vamos a referir. E logo, as condicións naturais son pois, o home, a terra, o territorio, o medio natural, e as condicións históricas pois son a política, a cultura, a superestructura en general.
Entonces, algo que non veía necesario cando definía un modo de producción lle parece indispensable para definir as sociedades nacionales, ¿no? E son as condicións naturais e as condicións históricas sempre referidas á economía. É dicir, son as condicións naturais e as condicións históricas as que en determinado espacio e tempo inciden sobre a base económica, é dicir, sobre o modo de producción, que ainda sendo universal, máis ou menos, como modo de producción capitalista, que ten as súas características específicas condicionadas pola natureza e pola historia en cada sociedade diferenciada. A mí eso me parece fundamental, porque eu teño para mí que a clave da persistencia do fenómeno nacional a medio e longo prazo depende da base económica, da existencia dunha base económica ou, se queredes, dunha base material diferenciada. Eso aí está a explicación final, etc. Digamos que non pode parecer non moi original, porque sendo marxista se lle dá máis importancia á economía, pero aquí neste caso lle damos importancia á economía na súa interacción co medio natural e co medio histórico, e ao falar do medio histórico aí entra o suxeito da historia, naturalmente, que é o que ten que actuar, sea no caso do fenómeno social, sea no caso de outras características do fenómeno nacional. Por lo tanto, para Marx y Engels, toda nación nos leva a unhas condicións ou conleva ou subyace en cada fenómeno nacional unhas condicións económicas específicas no espacio e no tempo. Por lo tanto, define a nación como unha totalidade concreta, o término máis, sobre todo, de Marx, etc. Unha, o di, estou empregando as palabras deles, unha nación, unha combinación particular de modos de producción. E tamén din que as clases, incluso as clases antagónicas, comparten condicións de producción nun ámbito espacial e histórico concreto. É dicir, que o proletariado e o capital comparten condicións naturais e históricas e, sobre todo, económicas nun ámbito nacional e concreto, ao mesmo tempo, pois, que constituyen unha contradición principal, que é o factor que dinamiza a historia de esa sociedade. Pero con esa complexidade, ao mesmo tempo, comparten condicións naturais e históricas de producción. Bueno, este concepto que necesariamente nos leva á relación coa natureza e á relación coa historia por parte das sociedades diferenciadas, como explicación de que as sociedades se diferencian en nacións ao longo da historia, pois, bueno, isto fai posible ter un enfoque dialéctico que se pode aplicar a esos elementos descriptivos da nación que sintetizou nesa fórmula, se cala un pouco pechada, pero en todo caso, en fin, responde a unha realidad de Stalin. Pierre Villard decía, ampliaba o que di Marx no Manifesto Comunista de 1848, decía que a historia da humanidade é a historia da loita de clase e das nacións. A historia da humanidade é a historia da loita de clase e das nacións. Claro, Pierre Villard viviu as dúas guerras mundiais e mil cousas, ¿no? Saben que a historia non a fan as clases, tamén as fan as nacións, que a súa vez están condicionadas coas clases sociais. Claramente Marx habla de clase burguesa, de clase proletaria. Incluso esa frase do manifesto de que os historiadores, perdón, os proletarios non teñen patria, non teñen patria, pois, bueno, hai que leelo, hai que ler máis a letra pequena, porque logo noutro lugar es di que o proletariado ten que constituirse en clase nacional, di que o proletariado é nacional, pero de outra maneira moi distinta como é a burguesía, buscando esa complexidade sempre a partir da hegemonía de esa idea de que a universidade é a loita, perdón, a unidade é a loita de clases máis a loita de nacións. Tamén é certo
que cando sacou esta fórmula Pierre Vilar, claro, él xa coñecía, como me pasou a min cando fixen esa procura de posicións marxistas nas obras dos fundadores sobre o tema nacional, pois que a maior parte dos textos que utilicei para a miña investigación son posteriores ao Manifesto Comunista de 1848. É dicir que, digamos, que a teoría de Marx sobre a sociedade e etcétera, pois tamén se ampliou a partir daquel manifesto que fixo para a Liga dos Comunistas en 1848. Por lo tanto, temos aquí un concepto, o concepto de condicións de producción, que se pode aplicar a moitas cousas, pero donde realmente é moi necesario é a aplicación ao fenómeno nacional, porque está moi vinculado ao territorio, o fenómeno nacional, como está moi vinculado a historia, ¿no? Que é moi difícil, por lo tanto, tratar o tema da nación como unha abstracción, ¿no? Porque están vivas na historia tanto ou máis que as loitas de social, que as clases sociais. En o concepto de condicións de producción nos permitiu rebordar o mecanicismo de esa metáfora de base superestructura que está moi presente en Marx. Eles dun xeito a defensiva, un pouco Engels, nunha xa morto Marx, nunha carta, non recordo quen, e decía que eles tiveron que insistir moito, digamos, no peso da economía para entender as sociedades, para entender a historia, porque antes que viñan precedidas por unha, eles coñecían moi ben a explicación idealista da historia, ¿no? Porque como segredianos de esquerda, entonces tiñan que lutar contra esa idea de que a sociedade pois é unha simple superestructura e que a historia pois é unha idea que migra de un lado para outro alimentándose de sí mesma. Entón é moi interesante para superar o mecanismo da relación base-superestructura, que ten tamén a súa razón histórica. É moi importante o concepto de modo de producción, porque nos obriga a utilizar a dialéctica, é dicir, a interacción que existe a veces entre contrarios ou entre partes da realidade moi, moi, moi distintas, porque si hai algún fenómeno histórico que necesita e a dialéctica, pola súa complexidade, é a identidade nacional, obviamente. Bueno, moi ben, non? Relativamente. Entón, agora, solamente dúas aplicacións de todo isto, ¿no? De todo este aparato conceptual que xera alrededor do concepto de marxista de condicións de producción. O primeiro de todo, aplicalo a Galicia. Eu estou traballando sobre o tema da formación nacional de Galicia na Idade Media e me atopei que a lingua xoga un papel non exclusivamente cultural, que eu creo que podemos considerarlo a lingua como unha condición histórica de producción. Por exemplo, bueno, a lingua ven do latín vulgar, como toda a lingua grega, como toda a lingua romance, como todos sabemos iso. Agora, hai un momento en que a clase dirigente abandona o latín e empeza a falar a lingua popular, a falar a lingua popular, que é o romance, xa na alta edade media, xa, pois, bueno, non é, xa empeza a ser unha lingua distinta que é o romance galego. E cando se produce a fusión, cando se produce unha condición común de producción, e cando se chega ao feudalismo pleno, e cando os señores feudales necesitan para que o novo modo de producción funcione, falar a mesma lingua cos seus vasalos, e que os documentos se escriban na mesma lengua para que os vasalos o comprendan. E iso é un cambio histórico, porque a lingua romance en general e o galego en particular é unha lingua que ascende das clases populares ás clases dirigentes. A Iglesia xogou concretamente en Galicia un papel de vanguarda neste sentido sobre os mosteiros, pero tamén as catedrais, ¿no? Entón, nese sentido,
Se entende, non podes considerar a lingua solamente como unha parte da superestructura. É unha condición histórica de producción. É unha premisa para que a producción, neste caso, o sistema de producción feudal, funcione. E ainda máis, é imprescindible para que pase a lingua, o galego como lingua popular medieval, a escrita. Porque o gran salto será no século XIII, cando os documentos dos señoríos, sobre todo eclesiásticos, se empezan a escribir en galego, e logo, por cando empeza a aparecer tamén a cultura, na cultura poética, na trovadresca, en lingua galega, con moi grande éxito. Pero claro, me interesa máis ver o tema da administración señorial, porque ali é onde se dá o paso. Antes incluso que na cultura de élite, ¿no? Que se dá o paso aí. Por tanto, a lingua é unha condición histórica de producción, ten que ver moito coa economía nesa e outra explicación tamén pola vía das condicións de producción para entender a porfía da identidade galega ao longo de tantos séculos, de século no antigo regime, incluso parte da época contemporánea, entre os séculos XVI, XVII, XVIII, sin apoio ninguna a identidade galega a través da lengua, perdurou, porque perdurou o modo de producción campesino, unha sociedade totalmente rural, que sostivo, é dicir, unha lingua nacional que foi para eles condición de producción, para o pequeno propietario, que era moi mayoritario na Galiza do antigo réxime ruralizada completamente. E iso explica, por tanto, a base material, explica esa relación entre modo de producción campesino e lingüe, que explica pues, que a identidade galega persistira sin apoio político ni institucional ningún ao longo de todo o antigo régimen. E a outra cuestión, como aplicación concreta, é o caso da globalización moi rápida. A globalización é un fenómeno moi recente, xa sabedes, que se iniciou a final do século XX, que se desenvolve dunha maneira acelerada, inacabada, e que produce un desenrolo desigual, tanto do punto de vista social como territorial. Hai unha desigualdade social que se aumentou coa globalización e hai unha desigualdade territorial que tamén se incrementou coa globalización. Entón, se produce un efecto paradoxal. Ao mesmo tempo que hai máis uniformación, hai máis diversificación. Por lo tanto, aparece algo que non existía nin no século XIX nin no século XX. Pois existía, xogaba un papel moi subalterno, que son a relación de nacionalidade inclusiva. Objetivamente, nos somos parte de Galicia, parte de España, parte de Europa e parte do mundo nación. Claro, subjetivamente distinto. Cando se fan os sondeos, bueno, en Galicia se fan noutras nacionalidades, noutras comunidades autónomas de base nacional. Entón, que se sinte galego ou español, exclusivamente galego, exclusivamente español, outros, a maioría, galegos e españoles. A eso temos que acostumarnos máis, porque vamos as nacións se están desenvolvendo polas novas condicións de producción generadas pola globalización, as nacións se están desenvolvendo en círculos concéntricos. Por lo tanto, estas superposicións das condicións nacionales de producción determinan o pasado e o futuro tanto, perdón, o presente e o futuro tanto das bellas nacións e estados que están perdendo soberanía como das nacións sin estado que se están reafirmando sorprendentemente para moito no século XXI. Por exemplo, un caso, a Unión Europea. No caso da independencia de Cataluña, pois se opón, ¿no? E a independencia de Cataluña, nós sabemos que aparte dos aspectos políticos, etc., e da oposición do Estado español, se atopa cunha limitación económica moi característica dos tempos que vivimos, que son tempos de interdependencia total, non entre as economías. Pero, sin embargo, a Unión Europea, no caso de Escocia, máis ben ten unha actitud, de momento, vai socordar positiva, porque Escocia está contra o Brexit. Se o Brexit se vai adiante, como parece, a Unión Europea interesa que Escocia pois, se separe, porque xa se fala
de que pidieran un nuevo referéndum y que puede ganar a Escocia para poder unirse, separarse del Reino Unido y unirse a la Unión Europea. Todo eso, naturalmente, tiene que ver con los cambios que se están produciendo en las condiciones nacionales de producción. Remate, total, seguimos siendo galegos in secula seculorum. Veremos cómo seguiremos siendo galegos, pero la relación de nacionalidad parece a mí que no es que no queramos perderla, que no queremos, es que tampoco vamos a perder, porque tiene una base material clara, incluso en tiempos de globalización. Más nada, muchas gracias.